Benvidos a Cara Oculta. Esta noite coñeceremos en profundidade a devastadora testemunha dunha persoa que leva traballando nun entorno opresivo, tóxico e asfixiante, nada menos que 90 anos. A situación está empezando a complicarlle enormemente a vida. El é Mickey Mouse. Boas noites, Mickey. Boas, Miguel. Que ves, con sono? Que va? Dilo por isto. Sí. No, isto é para que non se me vexan os follos debaixo da máscara. Ah, pero eso espera un momentiño, porque isto pasa así. Non te mates que non vai salir. No, xa verás. Tatuado... Que isto facía a miña nai, que sai, hombre, que sai. O sea, fai, gústame que me toques, pero non sale. Non sale, eh? No, tatueimo cando me fixeron fijo, fai 90 anos. Non sale, eh? Pero tócame. Non sale, eh? Non sale, eh? É a primeira vez que noto tacto. Senta un poquinho, Mickey. Contanos, como foron os teus comezos? Grises, supoño. No, tuve suerte. Foron en blanco e negro. A que problemas se enfronta Mickey Mouse no día a día? A ver, non sei se che parece pouco problema ter 90 anos cotizados e seguir traballando. Hombre, sí. A pensión non me dá. E ao final é isto, intentas adaptarte ás novas tecnoloxías, pero mira, o móvil cos guantes non vai. O reconocimiento facial solamente funciona ca máscara posta. Entonces, ao final, polas mañás para apagar a alarma, 3 horas paso. Pero non che bota unha man a túa parella, Mini? Deixámoslo fai 35 anos xa. Ai, que pena máis grande. Tamén eres un máis dos que pregunta por ela. Todo Dios pregunta por ela, pero superei no eu, superade o vos, non? Non é verdade. Bueno, deixando o marxe a Mini, que tal cos teus compañeiros de traballo? Pois cando deixei con Mini, fixen match con Daisy, en Tinder. É bueno, é regular, é verdad. Porque, claro, o Pato Donald díxome... Que cabrón. Non sei que dixo, pero víaselle enfadado, é verdad. E nada, ao final tamén, agora, Pluto, eu nunca decidín ter un can. Por que teño que sacala a mexar 10 veces no día? É unha testemunha realmente complicada. E realmente dese momento comenzan os teus problemas de dependencia. Mickey cae nunha espiral de adiccións. Concretamente, vólvese adicto ao queixo. Sí, Miguel. Tranquilo, Mickey, tranquilo. Tranquilo, Mickey. Tranquilo. Que estamos vendo nestas imaxes? Ai, esa foto vai me seguir sempre. A súa. Xa, claro, Sitio complicado para queixo dependentes, claro. É como se eres ludópata e vas ás Vegas. Igual. E aí ben ves a Stilton, a súa doble vida, porque maneja tanta parné. Cal sería para ti, como recordas o momento, non? Como caes nunha adicción tan terrible como é ser adicto ao queixo? Que che empurrou? A ver, ao final é como todo, non? Empezas con lácteos suaves, como o leite, sabes? Claro. E despois, ao final, un día estaba con Goofy, o maior drogadicto da historia. Durísima testemunha. Quédenlle dous dentes, o sea, e díxome... Estábamos de festa e díxome: mira, tes que probar aquí este queixo en polvo. E nada, ao final esa noite comínme 2 tetillas e xa... Buah. Que suerte, cabrón. Bueno, que Suerte. problemas? Estamos de suerte a todo tamén, Miguel. Hombre, que a mí eu teño que recoñecer que a tetilla gústame. Como é traballar en Disney? A mí tamén me gusta a tetilla, pero non podo. Non podes. Traballar en Disney é duro, Miguel, é moi complicado, moita presión. Tantos nenos por aí dicíndoche, faime rir, faime rir. E digo, abrázame. E digo, abraza a teu pai.
Abraza a tua mãe, abraza a ese señor que anda por aí. Está o carallo de abrazar nenos. Non me gustan os nenos. Odio os nenos. Xa vexo, xa vexo. Quedaronche secuelas psicolóxicas despois de toda esa experiencia tan amarga no Parque Disney? No, a verdade é que... Tuve suerte que... Tuve suerte que quedei perfecto. Sí, isto non te lembra nada? Esto sí que no, esto dixemos que no, esto dixemos que no. No, por Nós que? non pactamos nada. Non metas o programa, non contes mentiras. Dixeches que podíamos falar en libertade de calquera tema. Sí, de calquera menos deste. Vaya carallo. No, manager, representante. Tranquilo. No, por favor. Enfróntate aos teus medos. Toca o chiquibrón. Que no, tú non vas ver a Superman, ella leva kriptonita. Tú non vas ver aquí co Rivera, ella levas un diccionario. Por que a min esto? Bueno, está bien, está bien. Siéntate, tranquilo. Siéntate. Tranquilo. Siéntate tranquilo. Ven, dame a man. Confía en mí. Dame a man. Tranquilo, dame a man. Miki, ven. Dame a man, a manciña. Ven, senta aquí. Senta que o vas conseguir, Miki. O vas conseguir. Fíjate que non fai nada. Xa está, superado. Sabe, o medio superado. Vale, calma. Bueno, vale. Al final gustalle máis co queixo. Xa está. Ti podes con isto. Está sendo unha testemunha difícil. Queríamos coñecer esta cara de Miki. A próxima semana, máis testemuñas, máis drama e máis adiccións aquí, na Cara Oculta.